Bueno, moi bo día a todas e a todos. Imos presentar a programación do Festival C para o mes de agosto. Acompáñame Xaquín López, que é o director xerente do Auditorio de Galicia. Un mes de agosto que vai a estar cheo de actividades, non só por o Festival C. A semana próxima presentaremos o programa de Feito a Man. Dentro da programación que hoxe imos a presentar tamén terá o seu propio espazo, a súa propia rolda de prensa pois na segunda quincena. Ten que ver con un dos programas dos que agora imos a falar. O programa, o Festival C, un festival que ten máis de 50 actividades, creo que son exactamente 57, programadas para todo o mes de agosto, como dixen, e destinada pois ao público de todas as idades, da que poden gozar pois as familias, a cativada e os máis maiores. Empezamos xa o próximo luns, día 2, no Teatro Principal, creo que ás 8 da tarde, coa obra Xente 2.0, con María Vázquez e Víctor Duplá, e remataremos pois o día 38 na Igrexa de San Paio de Antaltares, pois con unha dos concertos do ciclo de Lugares e órganos, neste caso co organista e tamén compositor Fernando Buide, que interpretará, entre outras cosas, pois sons de Romanos e Compostela. Esta programación nútrese pois de distintos programas de actividades, un deles, como acabo de decir, pois de Lugares e órganos, pero moitas actividades de teatro, de danza, de circo, contos no parque, poesía tamén. Contos do parque está enmarcado dentro do programa Apego, que desenvolve o Departamento de Lingua Galega. Teremos cinema na rúa, con un ciclo de cinema rumano, Colapsoloxías, que xa leva rulando este festival dende principios deste mes de xullo, que remata, creo que a mediados de agosto, obradoiros no parque con Circo Nove, videomapping, poemas no estío, pois inauguraremos o día 4, creo que é o día da inauguración, Ruxe Ruxe, 1996 2021, 25 anos de universo gráfico, unha exposición que inauguraremos na Praza de Cervantes, no antigo Concello, que é a nosa nova zona C, e que estará aberta pois todo o mes de agosto e setembro tamén. Estas actividades, unha gran parte destas actividades non sería posible sin o apoio e o compromiso do Departamento de Lingua e da Diputación da Coruña, entre outros. Temos tamén moitos parceiros, pero basicamente a Diputación da Coruña a que axuda a financiar este proxecto. Por lo tanto, o noso agradecemento por esta aposta colectiva pola cultura, unha cultura pois diversa e participativa, como a que hoxe presentamos. Toda a información vai a estar colgada na nosa web, en compostelacultura.gal, unha páxina que realmente está funcionando moi ben, que ten moitos suscriptores e que permite pois achegar toda a información en tempo real pois a todas esas persoas que están suscritas á mesma, e despois, evidentemente, para consulta de todo. Pois as entradas de todas estas actividades pois estarán disponibles a partir de mañá, día 29, pois na billeteira do propio Espacio C na Praza de Cervantes, dende as 11 da mañá ata as 2 da tarde, e tamén hai un teléfono que é o 981 542462, onde se pode facer esa reserva. No caso de quedar entradas, pois repartiránse dende media hora antes do inicio do evento no lugar de celebración do mesmo, e no caso das actividades de contos no parque, pois a reserva das entradas farase tamén a través da web reservas.gal.
os obradoiros no Parque de Circo Nove requerirán pois unha previa reserva en circonove@gmail.com indicando pois o nome do neno ou a nena, a idade e outros datos, pois, e, bueno, os datos de responsable de teléfono de contacto, bueno, esas cousas habituais, non? Neste caso, os obradoiros de Circo Nove, creo que o límite está en 25 nenos e nenas. En todo caso, agora vos vai a falar Xaquín desta proposta que eu creo que supera en número de actividades e en fusión de diferentes propostas a primeira que tivemos o ano pasado. Realmente as condicións son parecidas porque as do ano pasado esperemos que non vayan a peor, eu creo que non. Hoxe teremos novas instruccións a nivel de Galicia e espero que Santiago de Compostela pois non sufra máis as consecuencias de todas estas limitacións, non? Sí, en canto a iso, bueno, respetaránse todas as medidas de seguridade e xa sabedes que non somos estrictos nese sentido e xa os aforos das nosas actividades están limitados polas características das actividades propias, que son pequenos ou medianos formatos, están limitados cada unha das actividades a 100 persoas e normalmente están feitas en espazos, a maioría delas en espazos moi abertos onde se cumprimos con todas as garantías dos nosos plans de contingencia para iso. Evidentemente, creemos que son suficientes as plazas para atender a demanda, xa que hai unha programación moi diversa e moi variada, como ben dixo Mercedes, o punto de referencia para información e para compra e reserva de entradas é tanto a zona C de maneira física como, sobre todo, o noso portal compostelacultura.gal, que a partir de mañán poderánse recoller ou facer reserva xa de todas as entradas para todo o festival. Como ben sabedes, o Festival C naceu o ano pasado, quizás se apresurou ou agromou o ano pasado por la cuestión da pandemia, pero sí que é verdade que era unha idea que viña rondando dende xa hai tempo e que estratégicamente tiñamos definido que era como que aglutinar as programacións e actividades culturais que se realizaban no mes de agosto baixo unha mesma marca. A liña argumental principal é esa ansia de poder poñer en diálogo as creacións culturais contemporáneas daquelas actividades artísticas quizáis non tan mayoritarias, poñelas en relación con o noso patrimonio natural e artístico histórico. Por iso se desenvolven as actividades en espazos abertos e singulares da nosa cidade. Ben é certo que a elección de espacios, como ben podedes comprobar nestes anos, evidentemente está moito máis acoutada e é menos diversa da que nun futuro seguramente será por as cuestións evidentes de logística da pandemia, pero en todo caso sí que cumpren con esas expectativas. É moi chamativo, por exemplo, a referencia que xa se convertiu para o mundo, por exemplo, das artes do movimento e da danza, a referencia na que se convertiu, por exemplo, o Parque de Bonaval, ou para as xentes do circo, a Praza de Quintana, que tamén, por razóns evidentes, este ano non utilizaremos para non sobresaturar xa a saturada praza coa chegada masiva de peregrinos. Neste sentido, as propostas que podemos atopar van dende a danza contemporánea, o circo, con interesantísimas propostas que farán gozar desde os máis pequenos ata os máis adultos. Nese sentido, quero facer especial fincapé no espectáculo
de Los Galindos, MDR, Muertos de Risa, que é un espectáculo que é para público adulto. Vale? Xa facemos fincapé porque é o único espectáculo que destas características que, bueno, o circo sempre ten tendencia a ser para públicos familiares, pois quero facer especial fincapé de que este vai dirixido a público adulto e farase no Adro de Bonavale, un espectáculo digno de ver dunha das compañías máis enlleiras do circo en todo o Estado e en toda Europa. Non abandonamos tampouco a poesía, digamos, as artes visuais, neste caso en forma de arte en videomapping, onde faremos unha instalación na fachada do antigo Concello, da nova zona C, e que contará un pouco nunha montaxe duns 10 minutos, contará un pouco a pegada da casa ao longo da historia na propia cidade, algo que poderá sorprender e que será moi chulo de ver. Exposicións como a de Ruxe tamén, que completan, pois eu creo que un amplo programa de actividades para disfrutar de Compostela dende outro punto de vista e a través das achegas que nos fan os distintos colectivos artísticos, porque ao final iso tamén é o que se pretende. Preténdese que sexa un conxunto de actividades nas que den pé a pasear polos parques, pasear pola nosa cidade e ter outro punto de vista, que é moi importante e, sobre todo, nestes tempos que estamos de pandemia, pois para encontrarnos con todas as medidas de seguridade a través das actividades artísticas, que son espazos seguros de ocio e de lecer, e que creo que tamén son moi necesarios para desestresar as nosas mentes e aumentar ou rebaixar o impacto que a pandemia tamén realizou no noso benestar mental. Pola miña banda, non vou entrar máis en detalle de cada un dos espectáculos, porque tedes o programa todo a partir de hoxe, entre hoxe e mañá, tedes o programa todo en compostelacultura.gal. Entón, se queres facer algunha pregunta. Cando temos o programa? A partir de mañá? O programa xa está a partir de hoxe, as entradas a partir de mañá. Porque te iba a preguntar se me podes falar un pouco da obra de teatro Xente 2.0, pero... Sí, a Xente 2.0 é un espectáculo semiparticipativo onde Víctor Duplá e María Vázquez, que son os componentes da compañía Morodos e de sobras coñecidos e veciños de Compostela, da cidade, de Casas Novas, pois plantexan, non vos vou descubrir moito, non? Pero digamos que reflexionan sobre o proceso participativo e da democracia nun montaxe moi próximo, non? Onde os espectadores, este sí que ten un aforo reducido, porque a montaxe require que os espectadores estén digamos que nun aforo moi pequeno e controlado e vais estar montado dentro no escenario do teatro principal. E, bueno, ata aquí podo ler casi mellor que vos acheguedes a velo. Pero, bueno, é unha proposta singular que se estreou no FIOT de Carballo o ano pasado e que, quero dicir, é dese tipo de propostas singulares que só se poden ver nestes espazos porque normalmente non acceden ás programacións regulares dos teatros, non? Entón, tamén era un pouco a idea tamén, bueno, casa moito coa propia idea do festival, non? Deste tipo de propostas máis nas marxes que poidan dialogar cos nosos espazos patrimoniais da cidade. Que tal está funcionando o novo espazo da zona C? Xa te vades uns meseciños, pois? Dende 17 de maio se inaugurou o espazo, a medida que vaya pasando o ano, discurra o tempo, imos incrementar as actividades non só con exposicións, sino con outras actividades complementarias. A exposición que imos inaugurar o próximo día 4, que é unha homenaxe aos 25 anos ininterrumpidos de traballo sen baixarse dos escenarios do grupo Ruxe, que probablemente
unha banda das máis lonxevas de Galicia, dende logo de Santiago, por suposto, que tivo unha liña plástica a través dos seus, das carátulas dos seus discos moi importantes, interviñeron, o veredes na mostra, pois grandes ilustradores, artistas plásticos, diseñadores gráficos de Galicia, agora totalmente consolidados, que moi con unha dimensión moi de fora incluso de Galicia, que sempre foron xente tremendamente comprometida cas nosas artes, non só ca música, e iso creo que lle vai dar tamén un carácter ao propio espacio máis aberto. Agora se clausurou a exposición de Xela Arias, que eu creo que gustou moito que o espazo se abrira á cidadanía, porque é certo que estivo funcionando moitos anos como oficina de rehabilitación, pero claro, aí iba únicamente a xente que necesitaba xestionar as axudas ou os proxectos e todo iso, e agora a xente está descubrindo o espazo, un espacio especial, pero moi fermoso, e que tamén co que decía antes Xaquín, a proposta artística de Roi Fernández a través do biomapping, que vai estar varios días do mes proxectándose sobre esa fachada, vai contar realmente a historia deste edificio que ten 4 séculos de historia e que xogou un papel moi importante dentro da propia historia do Concello, nun espacio singular como foi sempre a Praza de Cervantes, a Praza do Pan, a Praza do Comercio. Ali realmente foi un lugar importantísimo dende a perspectiva urbana da historia de Compostela. Por lo tanto, nos queremos ali, xa o ano pasado, cando se trasladou a oficina de rehabilitación para Casas Reais, xa tanto o Festival Curtocircuito como o Festival Cine Europa montaron ali o seu espazo para, entre outras cosas, retransmitir por streaming moitas das actividades, das mesas redondas e das conferencias de diferentes directores e directoras e actores, que xa nos entendemos nese momento en que era un espacio fantástico para poder trasladar aquel espacio C que tiveramos en San Domingos de Bonaval. O ano que ven, este ano sacaremos unha convocatoria de residencia para artistas plásticos, queremos que realmente sexa un dos motores da nosa actividade no centro da cidade histórica de Santiago. E despois é moi difícil nestes tempos sacar unha valoración cuantitativa, porque todo está sendo moi raro, os aforos están reducidos, pero sí que é verdade que o feedback que estamos tendo é moi positivo, tanto dos nosos usuarios habituais da billeteira do teatro principal. Claro, imaginade, Cambia o Conto é un lugar moito máis amable a hora de informarse, de adquirir unha entrada, é outro, que eso tamén era unha das facetas principais, como, evidentemente, de toda a xente que entrou para ver a exposición de Xela e, como ben dixo Mercedes, para coñecer o edificio, que tamén interesou moito. Pois a ver, tira. Mañá hai pleno, un dos temas que se leva o tema do preteiro, máis alá das propostas que xa máis ou menos todos sabemos, estábamos un pouco pendentes de como iban as negociacións, sobre todo ca veciñanza, os comerciantes do ensanche, un pouco con que perspectivas. O que se aproba mañá non é un documento que o documento da avaliación ambiental absolutamente imprescindible para empezar o proceso de modificación do plan xeral para esa parcela. O que quero decir con isto é que mañá non se aproba
nin se concreta, nin se opta por unha opción. Mañá, nese documento, como o documento que Compostela Aberta, o DAE, este documento de avaliación ambiental, no ano 17 ou 18, non sei exactamente, Compostela Aberta aprobou en pleno o seu DAE, onde levaba unha serie de propostas, creo que 4, e ningunha delas foi a que propuxo en abril do ano 19, onde se levou a aprobación inicial, que é o paso seguinte de todo este longo proceso, porque as modificacións do planeamento son procesos longos no tempo e farragosos. Polo tanto, mañá o que imos aprobar é dar traslado á Xunta de Galicia ese documento da avaliación ambiental, que vai a levar unha serie de propostas. Entre elas está tamén a proposta que fixo Compostela Aberta no ano 19 na súa aprobación inicial, que non se aprobou daquela, e que nós, cando toque esa aprobación inicial, que estimamos será hacia finais de ano, novembro ou decembro deste ano 21, levaremos unha proposta xa firme, espero que negociada, para poder seguir adiante con este proxecto que é moi importante para o presente e futuro da nosa cidade e do ensanche de Compostela. Pero que quero deixar moi claro é que mañá non aprobamos unha proposta de ordenación. As conversas siguen abertas. Exactamente. Si, vai algunha máis, pero, bueno, que non é relevante. O sea, hai varias propostas de ordenación, pero mañá non se aproba, mañá non facemos unha proposta única de ordenación, porque non vai deso, o sea, non toca neste momento procedimental optar por unha ordenación. Nos plantexamos, creo que son 4 ou 5, como fixo no seu momento Compostela Aberta. Porque esta aprobación do estudo ambiental é para modificar o que xunta? É que é un procedimento totalmente imprescindible, o anterior, que ten que informar a Xunta de Galicia, diferentes estamentos da Xunta de Galicia, para poder iniciar o proceso. O proceso se inicia agora porque é necesario dar esa aprobación de dar traslado á Xunta de Galicia deste documento, pero a modificación empeza o día que se presente no pleno a proposta de modificación inicial, despois haberá unha provisional e unha definitiva. Son procesos moi longos. Sí. Pero é moi importante porque, claro, o debate político empezou tan pronto que dá a sensación de que mañá empeza, se decide todo, xa poden empezar as obras. Non, unha modificación do planeamento implica moito traballo e moito tempo. Pois nada, moitísimas gracias.